Vespa Club Verín fundouse no ano 2010. En principio fundouse para quedar os domingos, dar un paseo, tomar un viño, facer un pincho. Había socios que se dedicaban a ir ás concentracións por aí fora, empezaron a ver concentracións, o bo ambiente que hai nas concentracións. Entonces planteouse dar un paso máis no tema do clube, facer unhas estatutos, registrar un clube en asociacións, facer todo ben feito. A primicia fundamental do clube é disfrutar desta afición que temos, que son as motos clásicas, as Vespas, motos clásicas en xeral. E outro punto fundamental, aparte de disfrutar desta afición, é darlle vistosidade a Verín, poñer a vistosidade que ten Verín no mapa. Conócesenos a nivel nacional e incluso internacional, moitos clubes de Portugal, do norte de Portugal, que hai unha gran afición ao vespismo, somos moi coñecidos, sempre nos reciben cos brazos abertos, e iso fai tamén un pouco máis bonita esta afición. A día de hoxe somos 28 socios. Vespas hai bastantes Vespas. Vespas igual máis de 100 Vespas en Verín. A máis antiga está sin restaurar ainda. É daqui de Verín, unha Orense 3000 sin letra. Pois temos aquí esta, que é unha 5000 sin letra, do 59. É o mesmo modelo, diferente ano de matriculación. Esta, por exemplo, era dun cura de Ourense que facía misas na provincia de Lugo. Matrícula de Ourense tamén, Ourense 9000. Temos aí unha Osa 175 Sport especial, modelo que se fixo solo para o mercado americano, e ainda non sei como hoxe esta moto pode aparecer aquí na provincia de Ourense, pero é un modelo bastante exclusivo. O Vespa Club Verín ata hai pouco facía o que era a concentración de Vespas, lambretas e motos clásicas. Metemos un evento que é o Scooter Rally. Este ano, en principio, vaise facer a concentración, como se fai todos os anos, e según vai avanzando a pandemia e tal, pois iremos mirando. Son un socio así moi particular, un señor que non sei, que teña 90 anos que ainda non ten moto. Temos a Xulio del Río, 76 anos. Ten unha foto desde pequeniño, ca moto do abuelo, que era un modelo anterior a este. A media tembla un pouco alta. Un socio tuve unha nena hai 5 semanas, quero que a miña filla sea socia. Eu empecé un pouco porque meu pai recuperou, empezou a unirse e tal, e salían os domingos, iban ás concentracións e era en plan, ves, vale, vou, porque a mí non me gustaba moito quedar na casa e tal. Entonces, empecé a ir como coche escoba, e tal, empecé e dixen, pero quero aprender a andar nela. E aí empezou todo. Igual das que aprendeu a rodar, igual son das máis novas, das que aprendeu así a rodar con eles. Desde agora, nada, seguir tirando desto para diante, porque chegar onde chegamos foi difícil, pero hai que seguir mantendo, por supuesto.